Galego queremos dar conta públicamente das accións que vimos de promover diante da Fiscalía da área de Vigo e tamén diante do Consello de Contas, onde remitimos sendos escritos de denuncia para dar traslado das graves irregularidades que veñen de ser constatadas na sentenza do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 en relación ao caso Guns N' Roses. É sabido que o Bloque Nacionalista Galego non acreditamos na xudicialización da política. Non se trata dun conflito político que trascenda o ámbito judicial. Estas iniciativas o que pretenden é evitar que estes feitos gravísimos, que estas irregularidades que supoñen o intento de utilizar de maneira ilegal preto de 2 millóns de euros de diñeiro público a marxe dos procedementos de contratación poidan ficar impunes. Unhas accións que o BNG desenvolvemos por responsabilidade e diante da negativa reiterada por parte do Goberno Municipal non só de dar explicacións a respeito destes feitos, sino de asumir ningún tipo de responsabilidade. Neste sentido, o BNG xa lle advertimos ao Goberno Municipal que non ia irse de rositas e que, dende logo, íbamos a exercer todas as accións que estiveran na nosa man de cara a depurar as responsabilidades porque temos a certeza e confiamos en que as viguesas e os vigueses tamén a comparten de que ningunha maioría absoluta, por ampla que for, dá dereito a chalanear con 2 millóns de euros de diñeiro público amañando un contrato dun presunto patrocinio publicitario. A demora a hora de presentar estas accións que anunciamos, como é sabido no último pleno extraordinario, ten a ver co apego ao rigor, co esforzo que dende o BNG fixemos a través dos nosos servizos xurídicos, mas tamén de persoas especializadas no ámbito da contratación pública para fundamentar co maior rigor, de maneira máis exhaustiva posible os feitos de cara a garantir que estas accións diante da Fiscalía e do Consello de Contas poidan levar a promover as necesarias actuacións que acaben resultando na depuración de responsabilidades. A Fiscalía é o órgano xurisdiccional que está encomendado, que ten o mandato de procurar o interese xeral. A Fiscalía de Vigo, por tanto, ten agora a obriga de atender este escrito e, en base a él, dende logo, a iniciar as dilixencias necesarias para investigar do punto de vista legal e, por tanto, penal, as responsabilidades que se poidan derivar deste escándalo sen precedentes que é o que envolve ese falso patrocinio publicitario do concerto de Guns N' Roses. Nese sentido, creemos que, dende logo, o Ministerio Público ten a obriga de esclarecer de cara a depurar responsabilidades que non se poden sustanciar no ámbito contencioso administrativo. E a este respecto, no escrito de denuncia que o BNG formulamos perante a Fiscalía, indicamos unha demorada, pormenorizada relación de feitos que ficaron probados en sede judicial. Aportamos tamén importantes referencias de xurisprudencia e de documentos xurídicos que, dende logo, que nos levan a concluir a que hai elementos máis que indiciarios a respeito de 4 posíveis delitos nesta xestión irregular. O primeiro deles, o de prevaricación administrativa, o segundo, de malversación, terceiro, fraude no que ten a ver coa manipulación dos procedementos contractuais e, en cuarto lugar, o de falsidade documental. Ilícitos penais que sumarían nas súas penas máximas un total de 18 anos de inhabilitación para cargo público e un total de penas de prisión de até 50 anos. O que dá conta da gravidade dos feitos que o BNG estamos a denunciar. Acudimos tamén ao Consello de Contas de Galiza precisamente por ser o órgano fiscalizador, o máximo órgano de fiscalización das administracións públicas no noso país e por ser tamén o órgano que ten a competencia para realizar unha fiscalización exhaustiva, en detalle, da máxima profundidade a respecto dun aspecto que nos parece tamén de enorme importancia, que é as irregularidades no que ten a ver coa alteración dos procedementos de contratación pública que, en opinión do BNG, dende logo, son tamén motivo para poder abordar e valorar xurídicamente si se incurriu en responsabilidades penais, en responsabilidades no que ten a ver coa responsabilidade contável, mas tamén un elemento moi importante, en eventuais responsabilidades patrimoniais. E dicímolo porque as decisións que se toman de costas á lei, as decisións que se toman de maneira arbitraria e que xeneran, como é este caso, un claro prexuízo económico para a administración pública, para o erario do Concello de Vigo,
poden ser obxecto dese delito, desa responsabilidade patrimonial e, por tanto, as persoas que participaron destes actos poden ter que responder tamén co seu patrimonio deste prexuízo ao conxunto da cidadanía. Dende logo, o BNG vamos a seguir insistindo en que un escándalo como este non pode ficar impune. Confiamos en que tanto as actuacións do Consello de Contas como a actuación da Fiscalía de Vigo permita poñer luz onde o goberno de Abel Caballero o único que quixo até o momento foi poñer sombras, negándose a dar explicacións e asumir as responsabilidades que, dende logo, a cidadanía merece.